O Bloque Nacionalista Galego ten claro que Galicia ten que estar na primeira liña contra a emerxencia climática. É por iso que o obxectivo de impulsar políticas medioambientais destinadas a frear o cambio climático, esta mañá presentaron en Pontevedra diferentes propostas destinadas a frear unha catástrofe ambiental e urbana. A pregunta que temos que trasladarnos é se podemos facer como que non pasa nada, se realmente queremos deixarlle aos nosos fillos e fillas, as nosas netos e netas, unha herdanza envelenada ou imos a actuar. E a resposta que ten o Bloque Nacionalista a esta pregunta é moi clara. Nos pensamos que hai que pasar das palabras aos feitos para deter o quencemento global e a contaminación que está poñendo en risco o planeta, a Terra e, polo tanto, o futuro. Ana Pontón atreveuse a analizar as verdadeiras causas que hai detrás desta emerxencia climática e incidiu na importancia de tomar medidas canto antes. E as causas están nun modelo capitalista depredador que pon o lucro e o beneficio dos grandes lobbies económicos por encima do respeto ao medio ambiente, dos dereitos sociais e da cohesión social e, por tanto, un modelo que non só está xerando graves desequilibrios desde o punto de vista ambiental, sino tamén graves desequilibrios sociais, de futuro, de dereitos das persoas, dos povos e dos ecosistemas. Ante esta situación, o BNG urxe a Xunta a creación dunha lei galega contra a crise climática. Outra das iniciativas presentadas esta mañá por Ana Pontón foi a da posta en marcha dun comité de crise fronte á emerxencia climática. Por último, o Partido Nacionalista comprometeuse a seguir impulsando medidas que poñan no centro o cambio de modelo e a loita contra o quecemento global. Neste momento temos unha Xunta de Galiza que en realidade as políticas que defende son políticas que fabrican cambio climático e intenta tapar esa realidade con propostas cosméticas como pode ser esa estrategia de economía circular na que nin tan siquiera nos papéis que elabora é capaz de poñer medidas ambiciosas. Miguel Anxo Fernández Lores fixo tamén un chamamento a todos os responsables políticos para seguir traballando na loita contra o cambio climático e puso de exemplo todas as medidas tomadas na cidade de Pontevedra neste eido. Podería enumerar desde a recuperación do río, por eso estamos hoxe aquí, e das xunqueiras, estamos hoxe aquí para denotar esa recuperación do río, hasta a eliminación dos tráficos innecesarios, calmao de tráfico, co cual temos uns datos que son absolutamente impresionantes de reducción das emisións relacionadas coa actividade do tráfico na cidade dun 70%, que é unha reducción que non se conoce noutra cidade parecida. Aproveitando este acto, o Bloque Nacionalista Galego fixo público esta mañá o seu apoio á mobilización mundial polo clima que se levará a cabo o vindeiro 27 de setembro.